O mes de xaneiro pechou as súas portas con datos positivos para a provincia de Pontevedra, cunha ocupación que chegou ao 32%, 4 puntos máis que no 2017. Datos máis que positivos para a presidenta da Deputación, e máis tendo en conta que o 30% dos establecementos hoteleiros están pechados durante o primeiro mes do ano. Cos datos de xaneiro xa lles podo confirmar que comenzamos o 2018 con cifras aínda mellores se as comparamos con xaneiro do 17. En xaneiro do 18 a ocupación hoteleira media foi do 32%, un incremento de 4 puntos con respecto a xaneiro do ano pasado, cando a ocupación se situou no 28% e xa tuvo un incremento moi relevante comparado con xaneiro do 16. O Salnés contou cunha ocupación do 41%, Pontevedra do 32% e Caldas do 20%. O 80% dos turistas que nos visitaron eran de ámbito nacional e cun rango de idade entre os 35 e os 60 anos. Os destinos máis visitados durante o mes de xaneiro foron a comarca de Vigo, Pontevedra e o concello do Grove. Carmela Silva dixo esta mañá que ten como fin converter o turismo nun sector productivo e de longo percorrido. Queremos que veñan centos de miles de visitantes, homes e mulleres, durante todo o ano e que sexa un sector productivo de longo recorrido, con moita calidade, porque eso é o que fará que, ademais, sexamos capaces de poder seguir dicindo que vivimos nun paraíso, que o paraíso tamén hai que cuidalo, porque cuidalo significa que poderemos seguir tendo un turismo sostible de longo recorrido. Os principais motivos das viaxes dos turistas que visitan as Rías Baixas son a cultura e o ocio. Carmela Silva garda que no 2018 se melloren os datos de ocupación do pasado ano, do 2017, que foi un ano excepcional en canto a resultados turísticos se refire.